A semana pasada aprobámos a oferta pública de emprego da Administración Xeral para reforzar a xencia tributaria de Galicia. E hoxe aprobamos 165 novas prazas no ámbito do Servizo Galego de Saúde. 40 corresponden a médico de familia de atención primaria e 125 a categoría de enfermería. En total, a oferta pública de emprego do Servizo Álvaro de Saúde deste ano suma 341 prazas que se veñen a sumar as comprometidas no ámbito da educación, que serán 117 prazas en secundaria.